Había ganas de centola, sábeno ben na Praza de Abastos de Ribeira, onde, dende que abriu a campaña a pasada semana, están a rexistrar gran demanda do crustáceo. Durante as fins de semana é cando se rexistra maior volume de vendas, aínda que ten saída prácticamente toda a semana, posto que vai a moi bo prezo para os consumidores. Bueno, pois mira, esta semana está se mantendo o prezo, as pequeniñas de todo están indo a 10 euros, e despois as femias grandes que pasan de kilo van a 17 e despois os machos a 14, os machos grandes. Pois hai varios precios. A grande a 16 euros. Despois hubo unha máis pequena, 14 e 15. Hai quen, pola contra, prefire agardar unha ocasión especial ou mercala cando vai a máis barata. Bueno, nosotros comemos cando va barata. E na vida, bueno, que máis dá? É un día como outro cualquiera. Sen embargo, xa hai quen pregunta pola centola para conxelar de cara ao Nadal, aínda que as expertas aconsellan agardar un par de semanas máis para que o marisco estea no momento óptimo á hora de consumilo. Sempre preguntan, pero bueno, recomendamos sempre esperar un par de semaniñas para mirar como vai, se está óptima para conxelar e así, pero a verdade é que está salindo moi boa, A xente está levando para comer agora. Para congelar, pois empezarán para a semana ou así. Aínda esperan un pouquiño. Están mirando como sale para leválo. Vano probando e despois, se sale bo, veñen a buscar. No que si coinciden tanto vendedores como consumidores en abundancia e, sobre todo, na boa calidade da centola nestes primeiros días de campaña. Sí, está sendo abundante, de momento temos moita. Están salindo todas buenísimas, buenísimas, é un ano moi bo. Ai, si, debe haber bastante esta marea. Bueno, estes principios debe haber bastante, porque se non suele ir máis cara, Porque se por iso vai o boi, suele ir máis cara.